sin horizonte son os frenos os que me matan, rachando as duras cancelas, rompendo todo o que me amarra, pisándolle sen sentir o pedal, a cruz ando sen marchas, pisándolle sen sentir o pedal, a cruz ando sen marchas. O mellor de Galicia, pois coido que está nun balneario. Natureza, saúde, turismo, lecer, benestar, cultura, patrimonio. Nun balneario hai todo isto. Bueno, Galicia é unha potencia en augas minerais. Se cadra nos falta unha das nosas asignaturas pendentes é a da cultura termal, non? Saber para que valen unhas augas e outras e saber diferenciar tamén. Centro de talasoterapia, auga mariña, spa, auga corrente, balneario, augas mineromedicinais. Malia que está soterrado, un dos maiores tesouros de Galicia emerxe para limpar, coidar e para sandar. Contamos con augas de choiva, de infiltración, que a través destes terrenos que temos, que son pouco permeables, pero que teñen, en algúns casos, granitos, outros teñen esquistos, outros teñen lousa, pois ali van descorrendo, facendo a súa viaxe, cargándose desos minerais que fan que sean beneficiosos para unhas cousas ou para outras. Siempre, aunque hagamos baño, siempre conviene el complementarlo con el agua de vida. El agua de vida siempre nos complementa y nos potencia mucho todo el efecto terapéutico del agua. As augas mineiro-medicinais dos nosos mananciais seguen a ser efectivas para patoloxías respiratorias, digestivas, cardiovasculares, músculoesqueléticas, reumatoides, locomotrices ou dermatolóxicas, pero tamén se demostra cada vez máis a súa indicación para máis novas e máis estendidas doenzas. Empréganse contra o cansanzo temporal, a fatiga crónica, a tensión, o estrés ou en curas de adelgazamento, celulite ou para a beleza. Estadía no balneario son as augas, que é o elemento fundamental, pero é tamén o seu entorno, é de algún xeito rachar cunha rutina, que é iso que che permite descansar non só o corpo, sino tamén a mente, non? Hai que dicir tamén que as augas teñen que ser pautadas, é dicir, en todos os balnearios hai un director médico e hai uns profesionais que explican como debe ser o emprego desas augas e os tempos que se deben dar. O recomendable é facer a famosa novena balnearia. É chegar a encher e utilizalo solamente unha sesión, o sea, teñen que ser polo menos de 9 a 15 sesións. O novenario en España pois é o que se leva, pero bueno, no resto de Europa os tratamientos duran 21 días. No logramos esas estancias de 21 días que son las estancias ideales, que cuando sacamos el máximo rendimiento a una cura termal. La terapia de larga estancia principalmente ahora está en torno a los 10 días, aproximadamente 9, 10, 11 días. Cada vez también nos vamos encontrando estancias más cortas. Ya a partir de una semana de tratamiento ya sí que podemos empezar a encontrar resultados. No digo que sea lo óptimo, pero que sí que podemos empezar a encontrar resultados. Tenemos también las estancias ya más cortas, estancias ya de fin de semana, que ya sí que no son terapéuticas, pero sí que cogemos los efectos térmicos del agua porque trabajamos con agua calientes. Pues también tenemos uso del balneario de solo un día. Gente de la comarca hace una escapada y se viene y se vuelve a su casa. Me alegra mucho porque hay muchos que vienen y que ya habían venido los abuelos y habían venido sus padres. Eso lo encontramos en muchas instalaciones gallegas porque Galicia nunca perdió esa tradición termal que en otras zonas de España se perdió. Pues sí que podemos presumir de que a día de hoxe contamos con 21 balnearios en activo e 10 plantas de envasado de auga mineral natural, é dicir, que contamos con unha gran tradición nesta materia aquí en Galicia. Dos mananciais de augas minerais con máis de 300 captacións na nosa comunidade bebe a economía dunhas 7.000 familias galegas. Que a industria balnearia termal para a saúde, o descanso ou pro lecer, con máis dunha vintena de balnearios en funcionamento, mantén máis de 1.200 postos de traballo directos e outros máis de 5.000 indirectos. Intentamos apostar por plantilla o máis local posible. Intentamos aportar, xenerar traballo na contorna. Pois nós tamén vamos apostar
dentro das nosas posibilidades por proveedores locales, non poderemos en todo, pero en algunhas cousas sí, eso xenerará tamén un pouquiño máis de riqueza e despois, bueno, pues todos os postos de traballo ou partes de postos de traballo que se xeneren gracias a xente que visita o balneario, non se quedan só aquí, van ao pobo a tomarse un café, unha cerveza, a comer. Outro día entraba nunha tenda e dixeronme, pois xa veu xente do balneario, non? Como os máis dos novos balnearios están situados en zonas rurais e moitos nas máis empobrecidas ou despoboadas, contribúen a reverter a situación, a fomentar o seu desenvolvemento económico e social, xerando empregos, fixando poboación e reactivando a economía e a sociabilidade, recuperando veciños e gañando visitantes. Que temos como dous perfiles moi diferenciados de cliente, non? Cliente de balneario propiamente dito, xente que está en unhas estancias de 7, 9 noites, máis ou menos, un mínimo de 5, xa un perfil de idade ao mellor un poquinho máis alto, e despois os fins de semana e os días máis festivos o que temos é xente ao mellor un pouco máis nova, familias, xente que busca máis un pouco concepto de descanso. Hai unhas corrientes xa que a xente volve aos balnearios a pasar unhas mini vacacións, a facer tratamientos de estética, tratamientos de beleza. Equipos de fútbol, grupos de empresa, Inserso, Deputación. Traballar coa xente maior tamén dá moito gusto, moitísimo gusto ver que saen moi satisfechos de estar aquí, moi tranquilos, relajados, que che digan o día que marchan, pois estamos moi a gusto con todo, cos tratamientos, coa comida. E creo que un pouco se vai a manter ao largo do tempo esa dualidade, non? No verán e demais tenemos un pouco máis de ocio, por decirlo de alguna maneira, e durante o resto do anos tenemos un pouco máis perfil terapéutico. Galicia, a máis de varios por recuperar, ten 21 balnearios históricos recuperados e modernizados en activo. A inmensa maioría xa forma parte da Asociación Balnearios de Galicia. Mais dos 21, 18 teñen ademais a consideración de hoteles balnearios, é dicir, que contan como establecemento hoteleiro. A nosa é unha asociación de empresarios, unha asociación sin ánimo de lucro. As súas funcións fundamentais é representar e promocionar o sector, compre estar atento á normativa que vai saindo, porque contamos cunha normativa moi específica. Dende hai máis de 2 séculos, as augas minerais están reguladas administrativa e legalmente. O primeiro regulamento do sector data do século XIX, do ano 1817. Galicia, ademais, é unha das 4 comunidades autónomas que ten desenvolvidas as competencias en materia de balnearios. Como la primera comunidad autónoma que legisló y tuvo una ley sobre los establecimientos balnearios ya del 95, que ahora también hemos sido innovadores a la hora de desarrollar la ley que regula los espacios termales. A máis de pros baños e pros cada vez máis diversos tratamentos corporais, as nosas augas mineiro-medicinais son tamén un tesouro para beber. Da industria do envasado de augas minerais naturais, con 10 plantas en funcionamento e marcas líderes en España, beben máis centos de economías galegas. Só en empregos directos sostén parato de 400. Asociadas como Agamin, a Asociación Galega de Empresas de Envasado de Auga Mineral Natural, avanzan as empresas de auga mineral natural da nosa terra. É un importante recurso tamén co que contamos, moi beneficioso para a nosa hidratación, moi saudable, porque é o único alimento que chega a nós dende a natureza ao noso corpo sin intermediarios. Da provincia de Lugo son as augas de Cuspeito, nese municipio, e Fonte Celta, en Sarria. Da provincia de Ourense son Cabreiroá e Augas Sousas, as dúas de Verín. E Augas do Paraño, localizada en Buborás. Da provincia de Pontevedra temos Auga Sana en Baiona e San Xinés en Vilagarcía de Arousa. Aínda que non asociadas, funcionan tamén en Galicia as empresas Fuente del Val, Mondariz, Landín e Fonxesta.
igual que temos esos outros grandes recursos, o viño, a terneira, o peixe, o marisco, a nosa horta, as augas minerais naturais forman parte da nosa gastronomía e debemos facer tamén país defendéndoas e disfrutando delas para a nosa hidratación e para a nosa saúde. É importante tamén ter en conta que o envase, a botella desas augas, é unha botella de PET que é reciclable, que se pode aproveitar novamente, que o sector ademais ten un compromiso medioambiental importante de cumplimento cos ODS. Boa terapia para o termalismo galego son os estudos e investigacións académicas e científicas sobre as nosas augas. Dende que nos anos 80 se celebraran no Carballiño durante unha década os primeiros cursos de hidroloxía médica. Sobre todo porque impulsaron a creación hai case unha década e media, en 2009, na Universidade de Santiago de Compostela e da man da Asociación Balnearios de Galicia, da Cátedra Institucional de Hidroloxía Médica, que dende aquela ven formando os alumnos de Medicina e pondo en marcha e actualizando a historia clínica electrónica nos balnearios, que permite abrir e concluir continuas investigacións e que mesmo xa ten consolidado e divulgado o primeiro vademecum de augas mineiro medicinais de Galicia. Falamos un poquinho de todos e cada un dos balnearios e dos seus tipos de augas. A máis das augas, aproveitanse os seus sales tamén minerais. Con eles, revolucionaríase a cosmética e, polo tanto, a industria. Os sales, xabróns, desodorizantes, cremas e cada vez máis produtos novos, corporais e faciais forman parte cada vez máis da oferta dos balnearios e cada vez máis dos ingresos de moitas das vilas balnearias ou dos complexos termais. Aquí en Guitiriz hay vestigios romanos. Estamos en un balneario de los históricos gallegos, un balneario recuperado. Son las instalaciones más modernizadas. Ten un futuro muy importante. Hay pocos balnearios en Galicia y en España, podría decir, con tal metros cuadrados disponibles para zona termal. Temos o circuito acroático, o club termal, Termacua. Un elemento diferenciador de este balneario está dirigido a parejas y a grupos pequeños, en el que el terapeuta te va conduciendo a través de un recorrido por diferentes habitáculos, donde aparte de la ducha peeling inicial, las saunas infrarrojos, la sauna seca, saunas húmedas, los contrastes, la zona de mini piscinas, la zona de hidratación con el producto que hemos realizado, una cosmética a base de agua de aquí de San Juan de Llagostella, que además está como amenity en las habitaciones, gel, champú y la leche corporal. Tenemos hasta 24 cabinas individuales. La zona colectiva, la zona de piscinas, que la hemos modernizado, le hemos incluido más elementos, más puestos de disfrute de la instalación, y una zona también de reposo final con las proyecciones de vídeo, que es ideal para esa relajación en grupos reducidos o parejas principalmente. Y también otro elemento diferenciador de este balneario con respecto a otro es que tiene una piscina infantil, una piscina para niños, para que una familia pueda venir el fin de semana a descansar, la pareja haga su club Termacua en pareja y los niños estén en esa zona infantil, en esa piscina infantil, con toboganes, con bolas, etcétera, pero dentro del agua, porque Guitiriz es agua. Es un establecimiento pet friendly y las mascotas de hasta 15 kilos pueden alojarse con sus dueños, y tienen un kit de mascotas, que creo que también es importante. Porque o entorno, pues bueno, é unha gozada para estar aquí en familia. Sí que é verdad que nos viña moita xente de toda España, non? Bueno, incluso do estranxeiro, por isto do camiño de Santiago, todo eso. No tempo que levamos ahora abertos está vindo a maioría da xente de aquí. O hotel sigue dispoñendo de 130 habitacións, como na etapa anterior. Temos unha pequena cafetería, dispoñemos tamén dun restaurante a carta, os salóns de reunións, temos distintas capacidades, non? Vamos a ter o campo de golf, hai unha serie de, digamos, melloras tecnolóxicas que ao mellor outros establecementos non dispoñen ahora mismo.
basicamente porque nos acabamos de arrancar e temos a sorte de ter as instalacións de último modelo. O tema de pantallas, que te podes conectar xa non só a televisión, sino a internet e todas estas cousas. Un sistema de luces que temos en todas as habitacións que se prende de noite simplemente con baixarte da cama para que non teñas que encender todas as luces, señalización de se a habitación está ocupada ou non está ocupada. Existe unha tradición de augueiros en Guitiriz desde hai moitos anos, porque xa hai documentación do século XVII con tradición de xente que viña a tomar as augas de Fonte de San Xoán, pero non é hasta 1902 cando son declaradas polo Consello de Sanidade como augas de utilidade pública. Y aí se empieza a hacer un agua de vida. Cuando el agua se ingiere, son aguas sulfuradas y bicarbonatadas, principalmente para afecciones digestivas, hepáticas e de riñón. A raíz de todas as visitas que se facían a fonte e demais, creouse, o edificio no que hoxe nos topamos, que se acabou de construir no 1908. De feito, este ano, que reabrimos, cumple 115 anos do remate do edificio, pero non se empezou a explotar hasta 1912. A partir de 1908 se incorpora el edificio balneario, por lo tal ya hay una serie de aplicaciones de agua biatópica, ya hay aplicaciones en forma de baños, en forma de inhalaciones, y entonces se complementa pues para aplicaciones para el aparato locomotor, para reumática, afecciones reumáticas, para afecciones respiratorias y para afecciones de piel. Despois explotouse durante uns anos hasta a Guerra Civil. Foi hospital de campaña. E pasamos a, despois outra vez a hotel con balneario. Estranxeiros viñan moitos de Bulgaria, non sei por que motivo. Viñan nuns autobuses que non me acordo de ver algún autobús de Bulgaria. Os empleados había pois o marido, a muller, a veces tiñan un fillo tamén. E cambiaban con frecuencia porque dependía do que tu eras na casa. Se tiñas que traballar na casa, pois dicía este mes non veño. E non viña, e viña outro. Que eso ahora non se pode facer. Unha economía un pouco rara, pero que funcionaba. Cando estaban miñas tías, había unha festa cada semana. E viñan de Coruña, de Lugo, traían unha orquestiña desas que das de antes, e tocaban todas as semanas, unha vez. Entón viña xente, era como unha festa. Entón viña moita xente. Na miña época, nos anos 70, tamén había festas, pero xa non viña tanta xente, xa era máis escollida. Temos aquí algo que lle fará gracia a moita xente, que é unha comida que lle fixeron a Fraga. E digo no sentido... No 70, non? No 70, digo no sentido de que debía ser este o restaurante máis grande entre Villalba e toda esta zona. Porque non virían a Guitiriz por vir. Pois pode ser, supoño. Supoño que sería o mellor, por decir algo, 200 personas non había onde meterlas. Sí, vexo que levan un menú moi tradicional, un consomé, que ora casi non se toma, unha merluza menier, que é unha presentación moi tradicional, e un tournedo. Cousas que hoxe en día non están xa vistas. Hoxe en día xa non se sabe o que é. E o do cigarro habano xa sí que son a outras épocas, a verdade que sí. Isto que me chamou moita atención, que entendo que é unha postal de Navidad, que é moi curiosa, porque van os Reis Magos detrás da estrella cara a mezquita, non cara a capilla. É unha cousa rara, sí. É unha cousa que me chamou moita atención desde o minuto cero que o vin, porque é conxugar un pouco todo o que temos aquí dentro do balneario. Vin antes por aquí o baile das señoritas de Guitiriz. Ai, pero iso era moi importante. Facíase moito aquí, campeonatos de dominó e máis de xogar a baraxa. Viñan aquí os mellores humoristas de España. E ao mesmo tempo tamén facían moitas exposicións. Ata o 1972, se non me engano, que foi cando pechou. Guitiriz estuvo moito tempo pechado, incluso houbera os árboles habían caído dentro do edificio, fora con un ciclón que viñera pois alá polos anos 70. Reabriu logo brevemente en tempadas. Foi un caos, porque cambiaba de dueño, deixábano caer, colleu no Ministerio de Información, deixou-no caer tamén.
Despois un día veu Fraga, enfadouse e volveron a facer outra vez. Tuvo unha importante reforma a principios dos 2000. Retomouse no ano 2003, se non me equivoco. Foi cando empecé por primeira vez, empecé como camarera de pisos, foi unha etapa larga e bonita, a verdad. Despois pasei a ser subgobernanta, bueno, estuve do 2003 ao 2015. Estuvo aberto hasta 2017, que foi cando pechou. Tocoulle a crisis de preto e viveu uns anos de abandono. Non. Eu ben sei destos secretos que se esconden nas entrañas. Os romanos non tiñan un nome específico para o que hoxe coñecemos como balnearios. Sin embargo, un dos motivos principais para que se estableceran era o feito de contar con augas mineromedicinais. Despois dos romanos, hubo un certo abandono en todo este emprego das augas minerais. Chegaba o século dos ilustrados que ian impulsar o uso da medicación natural e, polo tanto, o cuidado das nosas augas termais. No século XIX se abrían establecementos en diversos lugares, fundamentalmente iban ligados a próceres locais ou persoas que experimentaban unha sanación gracias ás augas e que en base a eso dotaban uns cartos a millora desas instalacións e dese entorno. En 1816, a Coroa española crea o Corpo de Médicos de Baños e obriga a que as fontes mineiromedicinais acreditadas dispoñan de médico especialista nas calidades terapéuticas das augas. Primeiro promovidos por ofrecer medios curativos, co tempo foron aplaudidos como lugar para descansar. Os balnearios do século XIX. Sabemos que se funcionaban os hotéis, posiblemente, podo decir o caso de Lugo, pois non tiña cuarto de baño nas habitacións. Eran unhas letrinas, digamos, comunes para todos, que tiñas que salir da habitación e ir ao baño. Había, supoño que habitacións de máis categoría, onde che servían a auga nun tarro, no que fora, te podías asear. E que che podría dicir eu do balneario de Lugo? Era xente do campo que, ao mellor, en vez de ir ás playas, que non estaban tan concurridas como hoxe en día, iban ás augas quentes. Pero, bueno, tamén había algunha xente que viña de outros lugares. Viña xente, ao mellor, de Madrid, que viña en plan de vacacións. Nese contexto nacía un novo concepto, o da vila balnearia. Xa no século XX podemos falar
das vilas termais galegas ao gusto das vilas europeas, con exemplos como a Illa da Toxa, mas tamén, por exemplo, Mondariz, pero tamén se abren outros lugares, como pode ser Cuntis ou este propio de Guitiriz, pero seguían existindo tamén balnearios daquele outro tempo, como os de Caldas de Reis, A Cuña, Dávila, Baños de Molgas. Os balnearios, despois da Guerra Civil, caeron no abandono, e cando xa se recuperou o turismo, finais dos 60, 70, xa as modas iban máis ao turismo de sol e praia. Y aunque después de la Guerra Civil, que en la época de la posguerra fue una época muy difícil, y muchos centros llegaron a cerrar, en Galicia muchos se mantuvieron gracias a ese público que venía incluso del rural, esa tradición gallega. Antes dos anos 70, 80, non había unha piscina nun balneario, o sea, o que había eran as bañeiras, algunhas moi antigas, bañeiras de mármol. A maioría dos balnearios de Galicia teñen algunha bañeira de mármol. Depois había as mangueiras co chorro para dar a masaxe por auga, logo a bañeira de 10 minutos e non había nin sequera masaxistas que deran o masaxe despois. Había tamén zonas, salas de respiratorio. Eso non quere dicir que foran peor os tratamientos daquela que os de hoxe en día. Eu empecé en Lugo polos anos 77. Despois, no ano 80, xa me convertín en propietario do balneario de Lugo. Entonces, bueno, empezamos a facer as reformas daquela. Os balnearios solamente funcionaban no verán. Incluso no balneario de Lugo non tiñan hotel, o sea, o hotel estaba cerrado desde había moito tempo e solamente viña xente ás augas. Viña moitísima xente de León, porque, bueno, en León prácticamente non había balnearios, e en Galicia non moitos estaban abertos, e os que estaban abertos tamén traballaban como a nós na época do verán. Sin embargo, a finais dos 80, principios dos 90, os empresarios, coa colaboración da administración, fundamentalmente autonómica, foron quen de revitalizar este sector con tres feitos fundamentais do Inserso, hoxe en día en crisis, lamentablemente. O Inserso entrou no ano 88 e a continuación xa empezou a haber turnos todo o ano. A segunda foi faladas axudas para a reforma e creación de novos balnearios. Na época dos anos 90, 80 e pico, había que facer melloras nos hotéis, sobre todo, porque estaban moi mal, en moi mal estado. E a terceira foi a promulgación dunha normativa propia. En Galicia, no 95, permitiu abrir uns, reformar outros, xa no século XXI, sendo a Comunidade de España. Os anos máis recentes foron moi duros. O Covid levouse moitísima xente. Primeiro, estar pechados, como a maioría dos estabelecementos turísticos, pero ademais, sin poder atender despois a nosos clientes mayoritarios, que é a xente da terceira idade. A xente que viña co Inserso, porque é moito máis barato, entonces, xente maior, e o Covid, a pandemia, levouse moitísima xente por diante. Entonces, ahora, temos os novos xubilados, pero bueno, que hai que facer unha labor incluso de promoción acerca de o que se pode facer dentro dun balneario. A pesar de que cada vez hai máis xente máis transversal en canto a edades, o público dos balnearios.
Houve outro factor tamén moi duro que foi que está sendo o incremento de custes enerxéticos, custes de suministros, custes laborais, que fai máis complexo cada día pois poder ter aberto un balneario. Un problema co programa de inserso. Se isto non se arranxa, vai ser casi imposible sostener ese programa. É un programa que ahora mismo está, pois eso, casi con pérdidas. En algúns balnearios na categoría baixa están en pérdidas, a outros, bueno, pois vamos tirando como podemos, pero bueno. Eu lle pediría ao usuario sensibilidade cando ven este tipo de establecementos, que valore o esforzo que se fai para seguir mantendo esa Podemos presumir de que Galicia é o destino termal máis importante en España. É un destino importante a nivel europeo, mas coido que é outra asignatura pendente, non? O de achegar público de outros países. Inda que coido que o feito de achegarnos máis á cidadanía, aos veciñanza, os entornos, as localidades e comarcas onde se atopan os balnearios, coido que é un obxectivo máis factible a curto e medio prazo. Aproveito as cámaras da televisión para animar a todos a visitar calquera dos nosos balnearios, que sin dúbida vai a ser unha experiencia moi beneficiosa.